Benvidos e benvidas a un novo fin de semana como director de coral. Outro episodio máis destes vídeos, así que me gusta facer. Como vedes hoxe, non é que marchemos de noite, sino que son as 6:30 da mañá. Hoxe salimos bastante cediño porque vamos para Miajadas, provincia de Cáceres, en Extremadura. Bueno, é un viaxiño bastante largo, así que fai falta o tempo. Así que nada, como sempre, xa vos irei contando. Serán aproximadamente unhas 8:30, 9 horas de viaxe, sin contar cas paradas, claro. Así que por eso salimos tan cedo. E fai falta o tempo. Xa vos irei dicindo cando vamos facendo paradiñas e demais. Bueno, temos o concerto mañá sábado, por eso salimos hoxe venres, para poder facer toda a ruta hoxe, chegar hoxe, poder descansar e mañá ter o concerto descansados e sin o viaxe en riba do corpo. Ya se nos vai abrindo a porta. Moi bons días pola mañá. Niño de Noso Señor. Buenos días. Bueno, vamos cara a Miajadas. Temos chofer novo, se chama Agustín. É o que nos vai levar a traer de volta, se todo sale ben. Así que vamos facer unha paradiña ahora aí. Estamos chegando á terminación da primeira etapa, así que pararemos a tomar un cafecito e estirar as pernas. Media hora, non? Temos un tempo de media hora, a ver se estamos todos de volta en tempo para poder continuar. Bueno, pois primeira paradiña do viaxe na mítica estación de servicio de Valcárcel. Imos comer algo que fai fame, xa hai famiña. 9 da mañá. Comer hai que comer. Din que se hai camións come se ben, así que aquí hace de comer por bastante ben. Bueno, paradiña en Benavente, pero entre comillas pouco aproveitada porque houve que traballar, así que nada, aproveitada para traballar, para recargar un poquinho a batería do portátil e seguimos ruta. Ahora a siguiente é para comer, así que non hai Bueno, vamos abaixo. Unha paradiña técnica de verdad. Non, quero eu. A verdade que comida sana, comida saniña. Dame para todo o día xa. Paga un pouquiño. Bueno, pues paradiña aquí cerquiña antes de chegar a Cáceres. Xa estamos en Extremadura desde fai un ratiño, estamos a punto de chegar a Cáceres e xa nos quedará máis ou menos unha horiña e pouco para chegar ao noso destino. Pois os que se atopou por Extremadura. E vamos a Miajadas porque temos ali mañán un concerto, pois invitados por justamente a coral municipal de ali de Miajadas, e que ademais estarán outras dúas corales
da provincia de Cáceres. Nada, a verdad que son experiencias que, como suelo dicir, solamente se teñen neste mundillo, porque mellor, como digo eu, mellor non pasas por miajadas nunca así de camiño, pero pois mira, con esta experiencia de ser director de corales e cantar así en coros e demais, a música pois levache por sitios como estes. Notase que estamos indo cara ao sur, xa empezamos a topar algúns sitios para aí, algúns sitios para comprar xa billetes para cruzar o estreito. Así que nada, vamos a repoñer un poquinho de energías, un poquinho de momento dulce. Nada, cando cheguemos xa vos conto máis. Non pero chegamos. Non, vaya de 3. Entonces teña reunión. Bueno, pues xa estamos no hotel. Aquí esta é a habitación que nos toca no día de hoxe. Nin tan mal, aquí nos armariño. Unha cama grande, ande non ande. Así que fantástico. Mírate que va, con todos esos amenites e demais. Carai, é grande. Ui, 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 ui. Alguén se vai dar aquí un baño, me parece ben, As duchas, todas as duchas, sí señor. O baño completiño. Mírate que va, que maravilla. E o excusado, moi bien. Pues nada, sí señor. Ni tan mal. As vistas non sei como son. Está todo táctil, É todo táctil para subir, para baixar as cousas, moi bien. Así que nada, a desfacer a maletiña e descansar un pouco. Bueno, as vistas é o que hai. Non hai moito máis que ver, estamos un poquinho nos afares. Pero fantástico, fantástico todo. A verdade é que o deste jacuzzi non ten sentido ningún. O sea, mira que eu son grande. Eu son grande abondo. Ainda non ocupo todo, Non ocupo todo. Bueno, cousas que ten ser director de corales. A vida do músico é así de complicada. Bueno, bos días, primer día aquí xa en Miajadas. Vamos hoxe a facer unha pequena excursionciña pola mañán, tanto a Miajadas como a Trujillo, que queda aquí cerquiña. Despois xa comeremos tamén por Miajadas e á tarde hai que concentrarse porque temos o concerto. Así que nada, acompañademe neste día, a ver que tal. Dormir non vale só. Vai que a mí cando teo así de Arzúa. Sí, verdad. Un de Arzúa yo casi máis de 23 estaba. A hora do concerto, 21 gradiños. Vámonos. Dixeron de estar aquí abaixo menos cuarto para salir puntual. No, que va, ya vine con ellos. Mira. Ainda por riba que pensan en vos por si tedes calor. Bueno, pues vamos a facer un poquinho de turismo por aquí por Trujillo. Xa estamos por aquí. E vamos a intentar subir ali, arriba, o castillo de Trujillo. De todas formas, primeiro vamos a ir a visitar un poquinho o centro histórico, a praza, e despois a ver se podemos subir ali. Está aberto e vemos as vistas.
Pois esta é a Praza Maior de Trujillo. A verdad que se nota que en tempos pretéritos foi unha cidade importante en tempos medievais. A Beltraneja e todo este tipo de cousas. Sí, señor. Está ben. Vamos a ver se conseguimos subir alá arriba. Vamos a meternos por estas callejuelas a ver si nos leva ata o castillo. Bueno, como a maioría destes castillos están construídos en riba de rocha, natural. Xa empeza a ver boas vistas por aquí. Sí, señor. Non sei por onde se vai, pero vamos a seguir subindo. Bloqueamos un castillo con varias líneas defensivas, varias líneas de muros, que entendo que tamén serviría como unha especie de jardíns neste época de paz. A ver se podemos subir hasta aí arriba. Bueno, como vemos aí claras influencias arabescas. Recordemos que durante moito tempo, moitos anos, pois esa influencia árabe quedou aquí. Impregnado, claro que sí. Grandes muros de defensa. E para que vexades, hai unha cousa curiosa. Que, por exemplo, ves aí esa ponte que ahora mesmo está feita de cemento. Hai outra ponte de cemento. Pero son como dúas torres illadas que na antigüedade, pois en principio esas pontes estaban feitas de madeira e se podían elevar, eran elevadizas, para que toda a xente que estuvera protexendo o castillo desde aquí pudera estar metido dentro desta torre sin que puderan acceder dunha torre a outra si non era necesario. E así se aislaban e podían seguir defendendo a torre sin que puderan acceder a eles. Vemos que está bastante ben defendido, que tiene moitas destas torres así que salen cara fora para facer tamén puntos de control e de defensa. E aquí vemos un poquinho todo Trujillo, parte das aforas, todo o centro histórico por aquí o mítico monasterio, por aí outro castillo máis, casa seguramente de nobles, a mítica iglesia dos nobles. Por lá ao fondo non sei se se ve moi ben, que tampouco sei, eu estou señalando, pero creo que se ve aí tamén a Plaza de Toros, mítico puebliño, claro que sí, de Extremadura, extremeño. Hola, buenas. Hola, buenos días. Una entradita entonces. Vale, gracias. Buen día. Tenemos un pequeño castillo. Estas dos torres que, como os comentaba, salen así para afuera. Hay varias torres de defensa también. Bueno, vamos a primero procedernos. 2 euriños costó la entrada. Pero bueno, xa que estamos aquí, vamos a aproveitar. Bueno, mítica praza de armas, que xa sabemos como é. Aquí dentro vería todo tipo de construcións máis de madeira, de palla e demais, para pois todo a vida diaria, un poquinho a vida diaria do castillo, dentro do castillo.
Despois entramos na capilla, que sería como a torre, por decirlo, maior. Os seus e abaixo. Vamos ir para arriba. Dende arriba. Un poquinho máis cara arriba. Señor Bandeira de Extremadura. E como vedes, unha moi boa vista para poder controlar todo o territorio. Aquí con días de antelación se pode observar se veñen por calquera dos frentes. Hasta lá que chegan as montañas, pois sabedes que é un cerro xusto no medio de unha boa esplanada, un bo terreo chano. E vamos seguir subindo, que vos parece? Vamos por aquí primeiro, depois vamos por alá. Aquí parece como que hai dos castillos xuntos, non? Como hai unha pequeno patio de armas primeiro, e depois aquí hai outro patio de armas. Aquí temos unha capiña no medio e demais. Seguramente se fixeran a base de varias reconstruccións e varias remodelacións e ampliacións, claro. Como vedes, aquí é imposible que alguén se podera chegar sin ser visto. Sí, señor. E aquí vamos a acceder a unha desas torres que vos comentaba desde abaixo, que isto ahora mesmo está feito de cemento e demais, pero bueno, naquel tempo estaría feito de madeira, como vedes, non é para poder saltalo por moito que quixeras. Se saltabas, xa sabías, por menos as pernas rompías. Desde aquí se podría facer, pois, ese traballo de defensa. De feito, sabedes que as almenas están moitísimo máis preparadas, moi finiñas, moi estreitiñas, para poder disparar sin que foran disparados, para poder ter munición para poder disparar. Así que sabedes, unha pequena lagoa aí. Aquelo é unha estación bastante grande de paneles fotovoltaicos. Esta tamén é outra torre, un poquinho máis pequena quizáis, tamén co seu pasadizo, que vemos que tamén é un poquinho máis complicado o acceso. A ver que hai arriba. Mira, de feito que hai como unha especie de pequena garita, entendo que tamén de control e demais, máis reciente evidentemente. Vamos cara a última torre e despois a ver se podemos baixar ata o outro patio de armas. Como vemos aquí os pasadizos, Plaza Maior. Os pasadizos xa se fixeron a propósito para que non houbera escapatoria, en que a xente solamente podría vir por un lugar, que hai a parte de arriba da iglesia, da capilla, que imos ver ahora, nesta última torre. Como se escoita o eco aquí dentro. Imaginadevos o ruido que podría haber con todo o trajín que había aquí dentro nos seus anos potentes e fortes. Seguramente hai aquí moita xente traballando, moito ruido e demais, podedes imaginaros. Por aí para baixo os aseos, aí iremos por aí as catacombas.
Hai varias construcións aquí que tampouco sabería dicir se son anteriores ou posteriores. Non sei, pero bueno, aí está o castillo. Este ten pinta que sí que é unha ampliación. Pola construción e demais, ten pinta que é unha ampliación, esa era original. Rochas máis grandes, como vedes, abaixo son un poquinho rochas máis grandes e depois fixeron unha ampliación un poquinho para arriba con rochas máis pequeniñas, seguramente para subir un poquinho máis os muros, ter un poquinho máis de protección. Que hai outra torre das que falábamos, pois defensivas, para poder facer algún saliente e ter máis capacidade de defensa. Vemos tamén aí unha iglesia xa destruída, derruída, e varias construcións tamén por aí que teñen pinta de ser bastante antigas tamén. Supoño que serían casas pois da época, aledañas mellor o castillo. Bueno, xa que estamos, vamos visitar as catacumbas estas. Pois non os sei, pero... Bueno, pues visita completada. Check. Vamos a seguir investigando un poquinho a cidade. Temos aquí a casa Museo de Pizarro. Vemos que, bueno, evidentemente era xente con cartos para aquela época, eran hidalgos. E esta parte un poquinho máis antiga que, bueno, está todo construído enriba deste montículo de pedra. Vamos a seguir explorando. Moitas casiñas así deste estilo, metidas todos por callexóns. Nota que é a zona antigo medieval. Unha chea de palacetes indicando a importancia deste pueblo, desta cidade. E aquí é como unha especie de remate, pois unha porta de entrada a esta zona antigua, que sería a zona principal naqueles tempos, unha especie de primeira línea de defensa, Porta de San Andrés. E por aquí xa sería toda a parte nova da cidade. Outra vez a comer, todos os días igual. Son de Valencia, son de Valencia. Hola, entonces sí. Vamos a descansar un pouquiño. A ver, posar para la cama. Hola, buenas tardes. Hola, muy buenas. Airiños de Nos. Correcto. Hoy, correcto.
Cuidado o escalón aí abaixo, eh? Nada, calentamos un poquinho para activarnos un poquito. Se vas por las praterías a rezar la corticela. Se vas por las praterías a rezar la corticela. Tomarás agua bendita, dos cabalillos de pedra. Mira este aquí, para este botón. O para este. O para este. No, más para eso. No. Si verdad perdona. Bueno, pues a ver, desde aquí, tercer encuentro de corales, Villa de Miajadas. En este caso van a actuar la coral Nuestro Señor de la Esperanza, que viene de Valencia Ventoso, Badajoz. Coral Cinara Música, que no sé si se pronuncia así, de Casar de Cáceres. Coral Granito no somos nos, evidentemente. Y Coral Municipal de Miajadas. Pasé aquí a orden, pues primero sería de Miajadas, después a Valencia del Ventoso, Cáceres y terminamos nos. Aquí tenemos, sí señor. Bueno, o puebliño é pequeno, pero teñen unha casa da cultura bastante chula. Xa vichedes por dentro do auditorio, 275 persoas de capacidade, e pode facer tamén de cine e demais, así que bastante ben. Nada, en media oriña comezamos o concerto, e a ver que tal. En que me dicide dos mocos de tinsa? Nada, ¿eh? Nada. Calcetín de director. Bueno, último día. Xa teño todo preparadiño. Xa hai ganiños de ir para a casiña. Así que nada, vamos a almorzar. Xa preparamos as cousiñas para que sea solamente coller as cousas e marchar. Xa está o autobús preparado tamén para arrancar. E nada, de camiño a casiña. Pues nada. Vas a desayunar? No, xa desayunei, xa teño as cousas todas. Vámonos. Bueno, adiós, miajadas, hasta a próxima.
Perdamos hoy. Ata a próxima, xa o ano que ven volvemos. Eu vou indo, se veixo algo interesante se vos aviso. Vale. Si xa non andades en vano. Bueno, pois paradiña de descanso, de paradiña técnica en Hervás. Puebleño que é verdad que non conozo, non sei moi ben que nos poderá ofrecer, pero din que é moi bonito, así que vamos a investigar un pouco. Este barrio judío, barrio importante aquí de Hervás. Viene fresca, fresca, ben congelada das montañas. Que ven agua procedente das montañas, todas nevadas, está fría, fría. É moi curioso que hai un montón de casas que poñen as tellas así, desta forma, nas paredes. Queriendo mi mente me tortura, tengo miedo a las alturas. Te tenía que grabar, por supuesto. Te iba enseñando de cualquier cosa que no me... Venga, a despertar que tengo que comer. Espabila, coge sitio, que si no llegas tarde. Están para comer todos estos. Una para risas. Bueno, después de tanta carniña. Non había sitio no mundo para pasar. Non había. Cajo na leche, non había. Mira para baixo. Dale outra vez. Dale. Non é un, como se chama, os que que se Bueno, señores, ¿qué tal? Vamos de retirada hacia casa, claro. Ahora as paradas técnicas que se fagan serán as que pida o chofer. Boa siesta e vamos de camiño, non? Hola. Todos despertos, non? Casi. Bueno, pues estamos chegando a Benavente, así que temos media hora aquí para tomar un cafecito e estirar as pernas, o que iráis. E despois continuamos, non? Bueno, toca outra paradiña. De media hora tamén. Bueno, última paradiña en Valcarce. Xa estamos cerquiña de casa. Logo chegamos. Vamos a facer unha paradiña técnica, media horiña, e a ver, xa nos 7:15 da tarde, xa nos vai pedindo o corpo que siña. Bueno, a ver, toca despedida. Coralistas e acompañantes, moitas gracias por vir a facer este viaxe que creo que saliu bastante ben, non? Empezamos dando as gracias aos acompañantes que se portaron todos moi ben,
é un gusto viaxar con eles. Despois o chofer, que foi o que nos levou e nos trouxo sin problema ningún, salvo algún pequeniño toque así de porte, nada máis. Despois o resto ben, todo ben, todo ben. Mira ese barco entrando en la bahía, ahí se va la novia mía. Ay. E despois o noso director, que esa hai que darlle de comer aparte, eso. Hombre. Ese chico. Por eso me deron a caixa esta. Porque non chega para... Se non metemos cos outros. Despois, comparante con lo que hubo, vamos. Así que... Non hai que comparar nada. Así que... Sí. Gracias, presidenta, por prepararnos un viaxe, unha actuación tan bonita, tan boa, en terras lejanas, pero bueno. Tamén gracias a Daniel por organizar aquí os horarios a todos. O director que como a parte. Nada, pola miña parte, un pouquiño máis que dicir, eso, que moitas gracias a todas e a todos, aos coralistas, sobre todo tamén polo traballo que levamos facendo nestes últimos ensayos, que, bueno, os que estamos aí día a día sabemos o traballo que facemos, como facemos, e sabemos que todo ese traballo, pois esperamos que teña sempre unha recompensa, que é poder mostrar o que facemos ao resto do público e que o público o agradece. Penso que neste caso agradecer-o bastante ben, así que podemos sentirnos orgullosos e contentos. Nada máis, chicos e chicas, moitas gracias. Ata a próxima. Hasta la vista. Eso. Vale, viño. Bueno, pues despois deste fin de semana, moitos kilómetros, moitas horiñas de bus, vimos cargados como mulas, pero chegamos a Casiña. Así que nada, hasta aquí outro fin de máis como director de coral. Espero que vos gustara.